Esta moción en todos os seus puntos estamos total e absolutamente de acordo, a pesar do que diga o señor Balseiro, co que non estamos en absoluto de acordo coa súa interpretación. Cando algunhas conserveiras galegas empezaron a utilizar nos seus produtos molusco importado, o resto da industria, consciente de que esa práctica constituía unha usurpación do prestixio do mexillón galego, empezou a utilizar a mención das rías galegas, buscando identificar e diferenciar o seu produto. Pronto, as conserveiras que procesaban o produto molusco foráneo acabaron utilizando tamén a mesma mención, unha ilegalidade que ninguén impediu que se convertese nunha fraude ás persoas consumidoras e nunha práctica de competencia desleal, todo elo coa connivencia da ANFACO e a tolerancia da Administración galega. Atitude que seguiron mantendo tal aprobación da denominación de orixen protexida Mexillón de Galiza pola Comisión Europea en 2007, transmitindo ás empresas que a protección de orixen non acadaba ao mexillón en conserva. Este foi o verdadeiro traballo que fixo a Xunta de Galiza, traballar para que todo o mundo tivera claro que a denominación de orixen non valía. Interpretacións contrarias ao que establece a normativa europea, como acabar de deixar definitivamente claro esta sentenza, e todo para compracer só a unha parte da industria conserveira. Agora, moitas empresas vense agobiadas pola situación creada por tales interpretacións. A sentenza establece como fundamento xurídico o regulamento 1151/2012 sobre a protección legal aplicable aos produtos con DOP e o prazo para recorrer ante o Tribunal Supremo expirou o 3 de marzo pasado sen que Javi Mar presentara recurso de casación, polo que a sentenza é firme e crea jurisprudencia, non foi recurrida. É unha sentencia da Audiencia Nacional que non foi recorrida pola conserveira, polo tanto, si crea jurisprudencia. Unha consecuencia moi relevante que leva aparellada a firmeza desta sentenza é que obriga a Administración a cumprir e facer cumprir a lei coas directrices establecidas polo Tribunal, que reforza o alcance da protección da DOP Mexillón de Galicia do produto en conserva, pasteurizado, conxelado, etc., e do uso exclusivo dos produtos amparados pola DOP. En Galiza hai 1.150 bateas certificadas, cando son algo de 3.300 en total, e preto de 40 empresas. A lectura que fai a industria é que o 86% do molusco que se comercializa en fresco e o 96% do enlatado non están certificados. Para o Consello Regulador, ese frouxo respaldo do sector débese, sobre todo, á permisimidade da Administración, que tutela o selo que, no canto de promocionar a marca de calidade, sementou dúbidas sobre o alcance real da protección ou a soster sempre que a conserva quedaba fora, en contra do propio prego de condicións da DOP. Este é o argumento que manexa a maioría ou parte da patronal conserveira para defender o seu dereito a seguir enlatando mexilón galego a marxe do Consello e da súa etiqueta, que a denominación só afecta o fresco, non a conserva nin o conxelado. ANFACO aduce que é unha marca que non dá valor ao produto. De feito, asegura que no mercado poden atoparse latas co selo máis baratas que as que non o levan. Dende o ente regulador, sosteñen que hai outros intereses e non ocultan a vinculación de moitas grandes conserveiras coa produción de mexillón chileno, que eso é realmente o que hai detrás destos intereses que defende a Xunta de Galiza. Con motivo da asinatura do Acordo Preferencial da Unión Europea con Chile, produciuse un efecto sustitución do mexillón galego para a industria por mexillón importado de Chile a partir de 2007. Os investimentos das empresas conserveiras españolas en Chile, ao amparo de dito acordo, indican unha estrategia clara de sustitución dos productores, estrategias cortopracistas que non abordan a esencia da súa perda de competitividade. Pero gran parte da industria non especifica a orixe do seu produto nos envases, polo que as persoas consumidoras apenas poden comprobar o tipo de especie que consumen. As alianzas entre empresas e cadeas de distribución teñen marcado a dinámica do sector nos últimos anos. As mellores condicións arancelarias, o prezo do mexilón importado, o comportamento non diferenciado das persoas consumidoras e a inhibición da Xunta na defensa do mexillón galego incidiron en consolidar esta nova situación. Ata tal punto que o presidente da patronal conserveira ANFACO chegou a afirmar que o mexillón galego xa non é unha referencia no canal de distribución dos seus produtos. É decir, a Xunta non defende
a denominación de orixe protexida do mexillón galego non defende a producción galega, sino que defende os intereses dunha patronal única e exclusivamente, en contra do produto, en contra da calidade e en contra dos intereses dos consumidores. Porque eu cando vou comprar unha lata de mexillón en conserva, me interesa saber de onde ven ese mexillón. Eu sei que vai cambiar de sabor o crudo e o cociñado enlatado. Eso sei, non? Como sei que cando tomo terneira galega nun restaurante e ben feita, sei que ben cociñada, que non é a cruda, pero é terneira galega. E eu quero saber que leva a lata dentro. Polo tanto, están vostedes negando un dereito aos consumidores para que sepan que é o que consumen, en que condicións, onde se produce, etc. etc. Polo tanto, o noso apoio á moción e lamentamos que o Partido Popular siga aplicando políticas que van en contra dos intereses do noso país e dos nosos sectores productivos. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo